Estou no río Bar, nun lugar o lugar chamase Folgoso, cerquiña, aí prácticamente aí arriba, queda a capilla de San Brais de Folgoso, e esta fervenza que fai o río Barcia, nesta zona, se chama fervenza do Pozo da Forza. O sitio é impresionante, guapo. Primeiro vou decir unha cousa. Cando estaba buscando información, había algún que outro traballo que fala da fervenza, e leí en algún foro de que a xente dai do lugar de Folgoso non daba información de como chegar. Home, ao mellor e incluso poñían algún adjetivo de pouco de personaje raro. Eu teño que decir, con un 10 sobre 10, que a mí me prestaron todas as facilidades do mundo. De feito, hasta o veciño que preguntei me dixo, se tendes algún problema, vindes aquí chamades, baixo eu con vos, pero non hai problema porque na saída de Folgoso, cara a capela de San Brais, donde pasas da aldea e tes que girar á esquerda para ir para a capela, posto. Xusto no giro sale un camiño por debaixo dun tendido eléctrico. Vas deixando os palos do tendido eléctrico á dereita e vas encontrar un á esquerda, casi ao final da baixada. E, collendo ese camiño á esquerda, todos os cruces á esquerda, chegas aquí, categoría. Falarei despois máis do sitio detallado, porque o lugar xoviste é un lugar, como todos estes sitios, que ten unha certa maxia, pero o mellor é que encerra varias lendas. Unha delas era de que, supostamente aquí, se tiraban os axusticiados na Torre Penela, que vamos ir dentro dun pouquinho. Daí ven o de Forca, o mellor de que os aportaban e os tiraba aquí. Outro aviso de que aquí este pozo non ten fondo e que abaixo esconde un tesouro enorme con moitísimo ouro que chega daqui ata a Torre Penela, o sea que habría ouro aquí máis que no Banco de España. O tema é de que parece ser que nese pozo tamén, como diz a lenda, ollo, porque os que se intentaron sacar o tesouro non saliron para arriba ni nunca máis apareceron. Eu me quedo co sitio, non vou sacar tesouro porque maior riqueza que disfrutar deste sitio non a vas a topar. Gracias por se... me comentaban estes vecinos que ademais aí xusto nesa parede vertical había unha codiña, é conocida como a codiña das cabritas. Parece ser que aquí algún gandeiro que tía cabras, as cabras iban ali a abrigarse os días de choiva. Vale, xa vos contarei máis. Gracias por seguirme, gracias por darlle o me gusta, e gracias tamén aos que non lle dean me gusta. Gracias. Bo día.